Bom. Boa tarde e noite a todas e a todos, e en especial ás crianzas, que seguro que hai por aí algunha nena e algún neno. E hoxe vin aquí por un encargo. Chamoume, chegou un correo un día que poñía arriba ben grande, en maiúsculas, presidencia. Dixen, hostia, aí ven. Eu estaba esperando, Dixen, algún día ten que chamar. Pero non, era aí unha muller poderosa que está ali, pedimos un forte aplauso para ela, que leva organizando isto todo o tempo. É que me dixo, Manolo, en 15 minutos tes que emocionarnos, cautivarnos e contarnos o porqué para chegar á xuventude e que sigan falando orgullosamente a súa lingua, ou sea, que vivan en normalidade. E dixen, pois, daquela a chave das noces. E hoxe chegou un WhatsApp de Nel, no que me dixo, oye, Manolo, sabes que van a reeditar a novela de Xavier do Campo, que é a chave das noces? Dixen, pois, mira que ha caído e que llevo a facer hoxe a publicidade. Pois comezamos a festa, a partir de agora contamos 15 minutos, Rosa, non me contes máis, que isto estaba improvisado, Vale, pois, como vos dicía, a chave das noces é unha entelequia, unha ensoñación, unha forma de ver, eu non sei porque miro para trás, teño aquí unha pantalla, todos os demás con pantalla ou sin ela. A ver se vai, non vai, ok. Para comezar a falar, evidentemente, sempre temos que falar das orixes. E eu, pois como algúns de vos sabedes, son... tive a desgracia ou a gracia de nacer ao norte do norte. Ali, dali para arriba, onde vivo eu, solamente queda Irlanda. E Murela é un paraíso lingüístico. É un paraíso lingüístico por moitos motivos. Porque eu, cando nacín ali, aprendín palabras como nordés, non é unha palabra que sexa da área mindoniense exclusivamente, pero é que ali zoa moito o vento. Entón, quedou xa aí marcada en maiúscula. Pero tamén temos palabras como alindar, cando imos coas vacas. Temos palabras como pícara, temos palabras como irmá, temos plurais moi bonitos como cas, e sobre todo temos unha maneira de ver a vida que está máis alá de pasar Mondoñedo con néboa. Se queredes algún día, adentrádevos ali en Mordor e saberédelo. O que vos dicía, a miña aldea, Burela, é unha, podes dicir que é unha aldea gala, non? No sentido en que é unha aldea extraña, un pobo extraño, non é bonito tampouco, non é, vamos a ver, vamos a dicir todo. Pero sí que ali aprendi moitas cousas. Eu hoxe veño aquí en función da miña profesión, pero eu comecei a traballar ali no muelle. E ali a linguaxe sempre foi en galego. Eu criei-me entre galego e portugués porque son galego caboverdiano, como sabedes. Ali, bueno, pois a calle do Can, que era a nosa rúa, e convivíamos todos e todas falando crioulo, como a quen di. Comendo cachupa e bebendo grogo cando medramos. E entón, en Burela, pois eu vou a traballar no muelle aprendín unha linguaxe, que era a linguaxe dos Ramones, porque aquilo era monosilábico. Ei, oh, let's go! E xe, bueno, pois está ben, pero é galego. Ei, oh, let's go, os Ramones foron a Burela, está claro. E seguín, traballei de taxista, e falaba en galego, cando iba de taxista. Traballei tamén de camareiro, evidentemente nas churrasquerías, na Galiza, se non falas galego, estás perdido. E, pero cando cheguei a ser músico, comprendín que tiña que facer toda a miña música en galego. Non somente estocala, senón cantala tamén. Algo ben sinxelo, porque é obvio, non? E a cabina de docencia. Eu estou aquí falando de docencia, porque xa falaron de química, falaron de deporte, falaron de moitas cousas das que eu vou falar tamén aquí hoxe. É o malo de ir de cuarto. Seguimos. Se vou moi rápido, avisádeme. Hoxe temos aquí tamén o placer de ter unha persoa connosco que se chama Xurxo Mariño, que me agasallou este branco con algo que era como unha pedra filosofal. Deu-nos un libro ali na Illa da Arousa e nós xusto íamos viaxe cara a Tapuerca. O libro chamábase O Misterio da Mente Simbólica. Recoméndovolo, ainda non saiu, sairá en breve, pero bueno, eu tive a sorte de poder lelo e creo que é unha das maneiras máis gráficas sin irnos a Washington, como dicía antes a compañeira, sen ter que vir ninguén de Washington dicirnos como son as cousas, pois que un home como Xurxo Mariño nos conte como temos o cerebro. Daquela, eu como son mestre, teño que saber como é o cerebro dos meus alumnos. Se fora albanel, teria que saber como se fai masa, non? Pois é o mesmo conto. E Xurxo, contanos aí que os homo sapiens, ou seja, todas as persoas que estamos nesta sala, temos autoconsciencia, temos pensamento simbólico e temos linguaxe. Pero Xurxo, como é moi retorcido, é moi retorto, porque tamén é de Foz, hai que dicilo, ele fala de un proceso evolutivo de linguaxe moi interesante, que nos fai pensar se realmente a mente simbólica de entendernos como símbolos e traballar a través dos símbolos e sentirnos, comunicarnos con as miradas, pois derivou na linguaxe ou foi ao revés, ou a boa galiña,
ou foi a linguaxe a que evolucionou para que realmente nos deremos conta do que é a nosa mente? Pois dai ben o defecto. O ser humano sempre aprende dos defectos dos máis. E aprendimos que había persoas, ou nos conta Xurxo, que había persoas que tiñan unhas pequenas anomalías no seu cerebro e en dúas áreas en concreto, a área de Guernica e a área de Broca. E esas áreas, a parte de outras moitas máis que se están investigando, parece ser que son a nosa CPU para poder procesar todo o noso articulado linguaxe. E a mí chamaba moita atención que falaba de que as nenas e os nenos con 2-3 anos é cando comunican esas áreas e é cando empezan a cuspir. Palabras, sentimentos, emocións, ou seja, cando empeza a maravilla. Cando non é somente escambiar cueiros, senón tamén ver sorrisos e complicidade. Hoxe estábamos aí tamén no camerino, había por aí dúas crianzas, e había unha pequeniña que debe ter por aí 3 anos, que falaba dun gato, non sei se está por aí, pero falaba un montón, era unha pasada. 50.000 palabras podemos ter no cerebro unha persoa adulta. Normal. Os galegos e galegas moitas máis. Eso podemos dicir claramente, non? Pero así que somos, así como somos complexos, somos igual de idiotas. E digo estúpidos, é dicir unha palabra fea, pero hai que dicila. Non é normal que en 60.000 anos de historia sexamos capaces de xerar 6.000 idiomas e que ao mesmo tempo sexamos capaces agora mesmo de destruir 2 ou máis 2 linguas ao mes. É ben triste, non? Eu creo que o cambio climático afecta moito máis do que pensábamos. Antes falou tamén a compañera das persoas bilingües. E eu viña a dicir aquí, claro, xa se falou da Universidade de Washington, eu cando vexo así, cando miro para Eladia, por exemplo, vexo que a sustancia gris é tan grande que xa sale polas orellas, é unha muller que verte por fora. Por qué? Porque é moi intelixente. Eu regueifo con Alba María porque sei que lle vai costar o do Alzheimer, entón regueifando tamén loitamos contra o Alzheimer. Nós tomamos decisións rápidas, os galegos e as galegas? Sí, por qué? Porque somos galegos e galegas, e somos máis que bilingües, somos trilingües ou que nos dé a gana, ou que pasa. Entón, certamente, cando empezamos a estudiar o cerebro e empezamos a ler libros tan interesantes como estes, dámonos de conta da capacidade que ten o ser humano para poder facer e crear emocións. E onde quero ir? Porque claro, se vexe como funcionan os cerebros dos meus alumnos, direi, uff, estou soltándolle unha chapa, non se enteran de nada, non se emocionan, daquela Manolo vaite deitar, non? Eu vexo caras por aí que se están rindo a xente e digo, vas ben. Se tu non houbera risas, pues digo, damos volta. Entón, esa enerxía, falei agora co compañero de abaixo, esa enerxía que se traduce en bombas de sodio e potasio, que se traduce en bombas no noso corpo todos os días estallando emocións, crean que as nosas neuronas funcionen dun xeito alucinante. Tan alucinante como que o sodio e o potasio que eu teño aquí hoxe, nesta sulfatadora, sería capaz de facer, ahora mesmo, un experimento con calquera de vós para transformarvos de xeito inmediato. Quero dicir, cantas persoas que hai aquí, que non, unha persoa que non fale galego de aquí, por exemplo. Non hai ninguna persoa que non fale galego. Aí eu vim aquí, entón me equivocado. Aí me dixeron que era para convencervos. Bueno, é igual, unha persoa que fale galego, eu doulle a dose exacta e convirto en reintegracionista. Cantas persoas queren ser reintegracionistas aquí ahora mesmo? Bueno, era un gag, era unha broma. E certamente, este sulfato, este sodio e potasio, está somente ao alcance de persoas privilexiadas. É dicir, por exemplo, as primeiras filas, non? E faigolle así, non? Que pasa? Que vos non chegai o sulfato? Non pasa nada. Ides a un furancho, vale? Que está aí o señor da vila, ides ao furancho e hai doses exactas de sodio e potasio para que a nosa mente funcione de xeito vertixinoso. O sodio, corríxeme se me equivoco, maestro, no xamón ten que haber sodio, non? Salado e tal, ten que haber sodio, bueno, fixo. Ora ben, as uvas, sempre che din as uvas, cuidado, teño unha de potasio, máis que os plátanos. Daquela, que facemos nós? Procesámolas, metémolas líquidas, licuámolas, sentímolas. Vai de... Se non tives sulfatadora, de verdade, furanchos. É unha solución. Eu penso que sí. Bromas á parte, imos á parte seria. É dicir, eu xe viño aquí a falar de neuroeducación. Todo este gag, este comezo que falamos de posicionarnos, de rirnos un pouco, é para relaxarnos. Porque realmente, a chave das noces que eu visiono na miña profesión, outra persoa o pode visionar na súa.
unha química, un mariñeiro, unha estibadora. É dicir, nas súas profesións podemos cambiar o mundo, cada un na súa. No noso caso, temos a grande sorte de traballar con alumnos e alumnas, con persoas que están formándose, medrando. E que o seu cerebro, xustamente, o que precisa é comprensión. Pois ben, como dicían os grandes mestres da neuroeducación, se nós non sabemos o que é unha man, non podemos facer un guante, non? Pois é o mesmo. É dicir, se nós non sabemos o que é o cerebro do noso alumno ou da nosa alumna, non seremos quen de entendelo. Por eso, eu penso que todas as docentes e docentes que estamos aquí nesta sala e os que estén fora, que son maravillosos, que hai feixes de persoas motivadoras no ensino público, que son capaces de xerar proxectos alucinantes, ilusionantes, e que son quen de transmitir esos aos alumnos, empregan toda esta serie de palabras que aparecen por aí. Non, é como un entelequio, algo tan sinxelo como dicir respecto, amor, comprensión, empatía. E non é tan difícil, non? Pois coa lingua pasa o mesmo. Se nós traballamos na clase coa nosa lingua, a poñemos en valor e empoderamos ao noso alumnado para que o sinta así, pois eu penso que aí hai un cambio importante. Porque os cambios fanse no traballo e fanse traballando. Por eso, hoxe quería falarvos aquí dunha persoa. Coñece unha persoa que se chama Bernardo, que ten unha sulfatadora desde hai moitos anos. Eu coñecino, pois, alá, cando eu tiña 17 anos, e quería deixar de estudiar e ir para o mar. Eu quería ir para o bonito. Facíanse moitos cartos, ganábase rápido, e no Brau tiñas un Renault Clio, un Seat Ibiza, depende da costeira, non? Entón me dixen, non, eu quero o meu coche, claro, eu quero comprar un carro. E o Bernardo chegou xunto a miña e díxeme, e digo eu, é logo a ti que che gusta a música, é logo a ti que és un rapaz que che gusta o teatro, é logo porque non te faz maestro. E eu, hai maestros teatreiros? Non sabía. Pois sí, sí que había. Había unha nova diplomatura en Compostela que se chamaba Magisterio Musical. Ben, pois ese Bernardo, creo que en 3 segundos me explicou o que era a doble articulación da linguaxe, me explicou química, física, estudiou conmigo materias que ele non controlaba e camiñou conmigo cara a un lugar, que era a emoción de poder ensinar. Entón eu collín o seu relevo como satélite. Non somente seu, senón tamén se Xusende e outras moitas máis persoas que están a día de hoxe na educación, pois polo modelo de Bernardo, non? Eu son bernardista e, polo tanto, pedidvos un forte aplauso que non está aquí hoxe para beber na casa. Se tedes tempo, vos presta ou vos apetece, entrades na rede e iredes ver o modelo Burela e é un traballo feito que é alucinante. Este home traballa co alumnado a través da radio, por exemplo, e integra a comunidade caboverdiana coa galega dun xeito brutal. Eu nunca vin unha maneira de traballar tan espectacular a nivel pedagóxico como este paisano. Bernardo, evidentemente, non inventou a neuroeducación, pero a practicou desde hai moitos anos. E como Bernardo, hai moita máis xente. Polo tanto, eu penso, se hai moitos Bernardos e Bernardas polo mundo adiante, e aplicamos unha regra de 3, poderemos chegar á seguinte conclusión. Aí vamos. Isto vai hoxe. É de gasoil, claro, estamos co cambio este de eléctrico e tal. Aí vai. 1880, docentes de lingua galega en primaria no ensino público de Galiza. Datos de hai unha semana. Pasamos e vemos que tamén en ensino secundario hai 965 docentes e 39, todos de lingua galega. E se avanzamos, veremos que tamén nas EOIs, nas Escolas Oficiais de Idiomas, hai 14 docentes, bueno, das cátedras xa non vos digo nada, porque tamén sabedes que hai cátedras, non? Avanzamos, vale. E na Semente, sabedes que é unha nova forma de ver a educación dende hai uns anos aquí na Galiza, temos a sorte de que a día de hoxe hai 12 docentes traballando. Non somente en infantarios, non tamén en primaria. En Compostela, por exemplo, hai 6. O ano que ven, en Trasancos, haberá outros 6. En Vigo, ahora mesmo, hai 2 e 2. En Lugo, unha persoa. Polo tanto, se nós sumamos todo isto, temos case 3.500 docentes de lingua galega no país. Eu xa non digo que todas e todos, pero unha sulfatadora, facemos un CFR, desde falamos co CFOR e co CAFI, un curso de emoción, e damos a volta a isto,
é sulfatamos emocións no ensino, non? Eu penso que é unha maneira máis ou menos boa de chegar rapidamente á xuventude dun xeito normalizado. E cando digo normalizado, digo porque cando eu estudei e tiña que a profesora de lingua galega chegar a Burela e explicarnos a diglosia, a nos facíanos gracia, porque claro, nós non entendíamos o que era a diglosia ali. Ora sí, cando cheguei ao examen de selectividade e me deron un punto por colocar ben os pronomes átonos, case me parto, Porque era alucinante, para nós era normal. Era normal. Ou as vogais, abertas ou pechadas. Non, pois, todo iso hai que ensinalo. Todo iso é necesario. E a gramática, as ferramentas de traballo para aprender unha lingua son moi necesarias. Pero a emoción que podamos trasladarlle a esa alumna ou ese alumno para que poda sentir realmente a liberdade de falar e de empoderarse na súa lingua, eu creo que debía ser non curricular, senón xa, vamos, de oposición. De primeiro, de oposición. Usté me pode emocionar? Sí. Pois entonces pase. E hai xente así. Hai moita xente así. Eu aquí, por exemplo, vexo a Sofía, que está aí, vexo a Nel, vexo a Ana, vexo a Wadi, vexo a moitas compañeiras e compañeiros que sei que son activistas. Perdón, Eladia, tamén mencionei-te antes tamén, Pero bueno, doxe un sulfatado rápido. Quero dicir que sei que sí, que hai xente que sigue este modelo. Non son bernardistas, porque igual non o coñecen, pero son quen teñen que ser. Persoas que traballan no ensino de xeito 100% entregada a entender que o alumno é unha persoa que está medrando contigo, non que ti tes que estar avaliando todos os días. Entón, seguindo este rede ou modelo activista, estamos chegando ao final, non sei, Rosa, como vamos. Estamos, paseime xa. Ah, pois chegando a este modelo, e falando da chave das noces, vou vos contar unha pequena anécdota que me contou un mestre. Eu, alá polo ano 2003, estaba escribindo unhas cancións para un disco, e o disco chamábase Comunicando. Ese disco era dun grupo que chamábamos Diplomáticos, e nos queríamos ter unha colaboración moi especial dunha persoa que nos sentíamos como moi achegada á nosa filosofía e á nosa maneira de ver a música, e sobre todo de ver a poesía. E era Manuel María. Naquela altura, ele xa estaba bastante enfermo, e Manuel María chegou con Saleta, quedamos nun bar, propuxemos de gravar con nós no disco, gravamos a súa voz, colaborou nunhas presentacións, pero o máis importante para min aquel día, naquela cafetería, é que nós estábamos artellando aínda o ideario do disco, non? Me preguntaba, Manolo, pero nós queremos falar de comunicación, non sei se chamarlle Comunicando, nós daquela éramos máis xóvenes, dicíamos, Comunicando con K, queda mellor. Non, as dúas, e metille dúas, Comunicando. Pero dicía el, estábamos así, quedou pensando, colleu unha, sabes como son as servietas que dos bares estas, pero as cutres de todo, as pequeniñas que son como papel de fumar. E colleu unha caneta que tiña aí no seu gabán, e puxo unha frase que eu tive a grande sorte de poder pintar no meu despacho. E a frase di isto: a comunicación é o alicerce máis firme para entendernos e compartir. Lección do mestre. Falamos aquí de química, falamos de conexións neuronais, falouse de deporte, seguirase falando de moitas máis cousas, pero falamos a nosa lingua. Entendémonos, comunicámonos e chegamos a millóns de persoas, porque o galego é internacional, non teño máis que dicir, xa se falou antes, non? Pero de todo isto, eu creo que o que debemos de falar é do galego emocional. Estemos donde estemos, sexamos taxistas, estibadores, camareiros, ou músicos, ou docentes. Eu pasei por todo iso e sempre falei galego. E sempre me entenderon, e sempre me entendín. Polo tanto, de verdade que hoxe é un luxo estar aquí. Disculpade por non sulfatarvos os de fondo, se queredes dou no descanso, dou vos un viaxe. Pero, pola miña parte, non teño máis que dicir que darvos as grazas e mostrar moitísima gratitude pola vosa complicidade. De verdade, un millón. Chao.